Que llegara eso, domingo, el día de hoy, para me reencontrar con esta gente. Nunca he dudado de ellos, siempre me apoyaron, siempre apoyaron al equipo y hoy ya hemos podido ver. Era como o primeiro partido, a volta á casa de Alemao, aos 40 anos, coa inquedanza dun debutante. Participou en dous goles, nun deles asistiu a Catela. Precisamente Catela semella ser o herdeiro do seu talento. Marcou un gol excepcional. O Santiago Futsal remontou o 0-1 adverso ata colocarse cun 4-1 ao seu favor, nunha xogada que inicia o propio Alemao e que culmina Alex Diz. Veteranía e xuventude, todo un exemplo pros máis novos. La ilusión que tienen estos chavales es la misma que tengo yo. Aparte de los 40 años, sigo teniendo ganas de jugar, sigo teniendo ganas de disfrutar y todo lo que pueda voy a ayudarlos. Dous goles do Gran Canaria, o último a 20 segundos do final, colocaron un axustado 4-3, pero non augaron o retorno dun talento sen data de caducidade. Mientras un jugador tenga este calofrío dentro, esta sensación de uff, qué frío tengo, esto es bueno, porque nunca significa que el jugador está relajado, todo. Entonces, quizá un poquito estas ganas de ver a gente, de estar, no me dejó estar tan cómodo en cancha. O máis solicitado para todos, Alemao volveu e o seu equipo xa non fai outra cousa máis que gañar.